Ben, boa tarde. A verdade é que foi momento, entregáronse diplomas de animadores turísticos. E a mí ocurrióseme naquele momento que, a fin de contas, entre outras moitas cousas, Manolo Rodríguez foi un animador turístico de Paradela. Gracias a Manolo Rodríguez que estamos hoxe aquí. Especialmente os que somos de fora, estamos convocados, como mínimo 2 veces ao ano, para vir a coñecer de perto Paradela, que como hai que conocer as cousas, gracias a Manolo Rodríguez. Foi amigo en vida, sigue sendo amigo en esta segunda vida, chamémoslle como lle chamemos, pero que está presente en nós. E no nome do xurado, ainda que logo vai falar no nome do xurado Xavier Rodríguez Barrio, no nome do xurado, gracias ao Concello de Paradela por convocar este certamen e por facernos partícipes del. Vexo que membros do xurado está Xesús Mato, está Santi, o fillo do homenaxeado, Xavier Rodríguez Barrio, o alcalde, e máis eu, estamos 5 dos membros aquí, e creo que é unha ledicia cada vez que recibimos unha nova convocatoria, sabendo que isto está enraizado en Paradela, e sabendo que honramos a Manuel, pero moito máis, Paradela estáse honrando a si misma, a xentes de Paradela, recoñecendo un dos fillos máis sobranceiros. Eu decíalle foi un momentiño ao alcalde, parecía de broma, pero non é de broma. É a 9ª publicación. Levamos 9 libros como este. Se cando te vayas de alcalde, tens que publicar un resumen cos 25 primeiros libros. El dice que iso vai para moi cerca. Eu creo que cando se vaya de alcalde, temos que publicar un libro cos 20, 25 ou 30 traballos. 30 anos primeiros do